Punto tercero, moción do BNG sobre o sistema gratuito de rotación do estacionamento. Portavoz nacionalista, ten a palabra. Sí, gracias, señor alcalde. Boa tarde. A proposta que traemos é basicamente a proposta que vimos facendo os últimos pois, 4 ou 5 anos, se me equivoco, que é sustituir a zona azul de estacionamento de pago, encomendada a súa xestión até o de agora a unha empresa privada, por un sistema, sustituíla por un sistema gratuito de rotación do estacionamento. Por que? Pois porque, en primeiro lugar, entendemos que sería unha medida que favorecería o comercio local, que temos un centro comercial aberto que ten que competir coas grandes superficies comerciais con estacionamiento de pago. Mentre os grandes superficies comerciais dan parking gratis, o centro comercial aberto de Betanzos, basicamente, o cómodo, o estacionamento cómodo e práctico que oferta é estacionamento de pagamento. Despois, porque entendemos que o sistema da zona azul, o sistema da hora, é un sistema inxusto para a veciñanza, porque pagamos todas as veciñas de Betanzos con independencia da capacidade económica que cada persoa teña. Pagamos o mesmo, digo, por estacionar nas rúas públicas, rúas que son de noso e rúas que se amañan cada vez que é preciso amañalas, investindo precisamente máis cartos públicos. E máis cartos públicos que, entre outras partes, veñen doutra injustiza máis do imposto que se recada por termos, aves, vehículos censados no noso municipio. E por iso entendemos que é triplemente injusto este sistema até de agora vixente do estacionamento de pago na zona azul, baixo o réxime da hora. Entendemos, ademais, que non soluciona o problema do estacionamento no centro da nosa cidade, que non se dá a rotación que, presuntamente, este sistema teria que garantir, e nos entendemos lo demostrado, precisamente, porque desde hai, creo que un par de anos, ou tres, o Concello paga adicionalmente un mínimo de 600 euros ao mes ao estacionamento soterrado do campo para ofrecer 20 minutos gratis de estacionamento, o que non deixa de ser a rotación no centro do estacionamento que agora nas rúas non garante. Ou, dito a inversa, se agora garantizase a rotación do estacionamento, que necesidade habería de pagarlle adicionalmente un mínimo de 600 euros ao mes ao estacionamento soterrado do campo por 20 minutos gratis que non facerían falta porque habería estacionamento máis que de sobra na zona centro. Como todo isto, no fondo, pois é un resumo rápido de cousas que vimos dicindo, xa digo, pois, 4 ou 5 anos, cando menos, e dado que pois, se comunicou a concesionaria que non se lle volvía a prorrogar un ano máis o contrato asinado en 2001, nos entendemos que o momento de non decidir ou beneficiar outra empresa privada por explotar as nosas rúas e creemos que é o momento de pensar na nosa veciñanza implantando un sistema gratuito de estacionamento que funciona perfectamente noutros moitos concellos do noso país, algúns próximos. E, polo tanto, leo os acordos e remato, propomos que se inste o Goberno local a presentar ao vindeiro pleno o regulamento do novo sistema de rotación de estacionamento gratuito elaborado coa participación dos distintos grupos por medio da comisión criada a tal efecto. En segundo lugar, instar ao Goberno local a presentar ao vindeiro pleno a derrogación da Ordenanza Fiscal número 20 que grava o estacionamento nas vías públicas na zona azul e os puntos relativos a este sistema na Ordenanza de circulación viaria e tráfico en vigor e para facer todo iso facultar a alcaldía ou a concellera en quen delegue para adoptar as medidas oportunas. Por agora, máis nada. Moitas grazas. Grazas, señor alcalde. Bueno, no tema dentro da moción, no argumentario que sale o tema, como acabe de comentar o portavoz do bloque, dos 20 minutos de aparcamento. Entendo que os 20 minutos de aparcamento son para trámites rápidos, non hai zona de aparcamento natural no campo, no propio centro, digamos, do campo, e eso sería para, e se usa, eu mesmo e outros se usámolo, para ir ao caixeiro e determinadas trámites rápidos, entre comillas, ou incluso entregar alguna documentación no concello. Respeto e vexo ben que se poña aí, pero creo que non ten que ver co tema da hora, ao meu ver,
e o Verde de Betanzos en común. No tema puramente da hora, según entendimos por prensa, xa non está a empresa que levaba o tema. Digamos que agora mesmo a hora non está funcionando o legalmente ou oficialmente en Betanzos, e trouxen para ver se houve unha xuntanza de portavoces, que houve, polo menos creo que nos entregaron a todos o proxecto de ordenanza, que podemos estar máis de acordo ou menos con el. Nós temos cousas nas que non concordamos suficientes, digamos, pero se falou de que íbamos ter unha xuntanza para mirar esa ordenanza, e entendemos que habrá unha xuntanza na que podemos propoñer os cambios que estimemos cada grupo, ¿no? Por eso podo entender que se pida a derogación bueno, como pide nos puntos do pleno, a derogación desas ordenanzas, podo entendela, pero si estamos xa para elaborar unha na que podemos estar ou non de acordo, e na que chegado o momento teremos que votar todos si nos gusta ou non nos gusta, ou si hai acordo nelas ou non, digamos que é poñer o carro diante dos bois. Primeiro teremos que mirar o tema nos como se falou hai pouco, e despois valorar que tipo de estacionamento queremos. Nos mesmos temos propostas varias, pero, por exemplo, unha delas é o feito que se está usando en moitos sitios, que é de marcar a matrícula nos rollos da hora, nos temas da hora, nos postes da hora, marcar a matrícula do coche con un tempo máximo de aparcamento e unha rotación que non permita, pasado ese tempo, que hasta que pasen 2 horas podes volver a aparcar nesa zona. É unha proposta, como hai outras, e temos varias, ¿no?, que podrían ser posibles, pero hai que mirar costos e mirar máis cousas. Digo porque nós tiñamos intención, evidentemente, de levar este tema cando tocara no seu momento, e entendemos que así se falou de que se iba a facer. Quero saber, por parte do Concello ou por parte do Goberno, si así se vai facer e si vamos xuntarnos para mirar tanto a ordenanza como o sistema de rotación que se vai a poñer en Betanzos de aquí en adiante. Simplemente, por algo de agora, nada máis. Vamos. O de Betanzos novo. O problema do estacionamento de vehículos en Betanzos, como calquera outra cidade, debe ser abordado en un plano máis amplo, dende a perspectiva da política de mobilidade urbana, que ten que ter en conta, que ten que analizar, que ten que debater sobre aspectos sociais da mobilidade, aspectos ambientais, a reducción das emisións de CO2, aspectos económicos e aspectos urbanísticos. É determinante en todo isto cales son os usos permitidos en cada zona para saber cales son as necesidades de estacionamento reais. Pero bueno, evidentemente eso non é algo que se poda facer a corto prazo, hai que resolver o problema porque o estacionamento da hora pues acaba de finalizar. O pasado 6 de marzo de 2017 finalizou a concesión definitivamente da hora. Precisamente nesta corporación hubo Na actual corporación hubo un intenso debate sobre o tema dos estacionamentos. Desde o noso grupo de Betanzos Novo presentamos 3 mocións neste pleno. Propuxemos 2 cousas, por unha banda, a extinción da concesión da hora, por ter transcurrido o tempo fixado na duración do contrato. A proposta nosa foi rexeitada en 2 ocasións e finalmente foi aprobada por maioría absoluta en outubro de 2016 e, en virtude da execución deste acordo plenario, finalmente a concesión finalizou e non se volveu a prorrogar, pois, como dicimos, a primeiros deste mes de marzo. A outra proposta de Betanzos Novo era a modificación da Ordenanza Municipal de Tráfico, precisamente para establecer un sistema de rotación de estacionamento gratuito, ademais de manter a reserva de aparcamento para residentes. Betanzos Novo incluso propuxo un texto concreto e completo desa ordenanza, pero esa proposta foi rexeitada en 2 ou pode que en 3 ocasións. Agora, pois, outro grupo municipal pois, o volve a intentar a mesma proposta, e a nosa posición, pois, obviamente, vai a ser seguindo será a mesma, ¿no? Nos entendemos que a finalidade que se consigue de rotación de estacionamentos coa ordenanza reguladora, coa concesión da hora, en fin, para entendernos, pues pode conseguirse igualmente pues, con este sistema rotatorio gratuito, e ademais con máis baixo custe, sobre todo para os cidadáns.
É verdad que o debate non é definitivo, que hai moito que debater, tampouco aquí nesta moción se propón un modelo concreto, simplemente xenéricamente se fala de que se redate esa ordenanza. Por parte do goberno municipal se nos presentou a todos os grupos políticos unha proposta de ordenanza que ainda vai a ser, bueno, está en trámite, entendo que de consultas entre os grupos municipais antes de sometela a consultas da cidadanía. Entendo que ese será o momento pues, de presentar emendas e de continuar o debate. Máis nada por agora, grazas. Portavoces Popular. Gracias, señor alcalde. Bien, un poco, bueno, en la línea del resto de portavoces, es evidente que es necesario pues, implantar algún sistema, dado que, como decían algunos, pues la extinción ya fue el pasado 6 de marzo y evidentemente esto habría que tenerlo previsto y al acabar esta fecha empezar ya con un nuevo sistema, ¿no? Independientemente de todo eso, yo creo que hay que tener también un poquito de coherencia y un poquito de seriedad a la hora de presentar este tipo de mociones. No estamos ni a favor ni en contra de esta moción. Lo que sí que estamos en contra es, y lo comentó el portavoz de Danzos en Común cuando inició su intervención recientemente, pues no sé si hace 9 o 10 días, tuvimos en una junta de portavoces, uno de los temas que se trató precisamente pues fue una propuesta que se nos entregó por parte del gobierno municipal con respecto a una nueva ordenanza y con respecto a la nueva regulación de aparcamientos, tanto en zona verde como en zona azul, como residenciales normales, en la cual se nos dijo que en 20-30 días se nos volvería a convocar y que cada grupo fuera haciendo una valoración sobre esa propuesta y sobre aquello que opinaba y que valoraba que quería implantar como nuevo sistema, como continuidad de externalizar el servicio, o bien, como otras formaciones, pues tienen la pretensión de hacerlo municipal, ¿no? Yo creo que no tiene sentido, comprendiendo la postura que tiene el BNG, que no es una postura nueva, que es una postura que ya tiene desde hace tiempo, pero no creemos que sea pues, serio, sabiendo que todos en aquella comisión estuvimos de acuerdo en que 20-30 días nos volveríamos a reunir para dar las valoraciones oportunas, cada grupo y las propuestas oportunas, y ya de repente, por el medio de ese plazo que nos dan desde el ayuntamiento, pues imponer ya un sistema propio y derogar una propuesta. Yo creo que lo más coherente y lo más serio es esperar, evidentemente, a ese plazo que no está finalizado, que se nos dio en esa comisión, cada grupo llevar su valoración sobre lo que se nos entregó y sus propuestas sobre el tema de la regulación del aparcamiento en Betanzos y a partir de ahí, evidentemente, pues tendrá que haber un debate en sesión plenaria por donde se apruebe o no el nuevo sistema o qué sistema se va a imponer. De momento nada más y muchas gracias. Portavoz Socialista. Reiterar o que acaba de comentar o vocero do Grupo Popular y anteriormente o voceiro de Betanzos en Común, o día 13 de marzo deste mes en curso se convocou aos grupos políticos e se entregou un proxecto de ordenanza municipal reguladora do sistema do servicio público de aparcado ilimitado ora e no seu pé ponía borrador inicial para consulta cos grupos políticos. Nesta xuntanza se comentou que no prazo dun mes nos volveríamos a ver que se así estimasen que presentasen xa alegacións ou propostas para unha posterior xuntanza que será convocada nas próximas semanas e que despois se sometería tamén a consulta pública de acordo a ordenanza ou regulamento, vaya, que se aprobou no anterior pleno para que nesa consulta pública tanto a veciñanza como as entidades, incluso os grupos políticos que así o estimasen, fixeran máis alegacións todavía para redactar xa a ordenanza definitiva que ten que ser sometida a esta aprobación por este pleno. Tamén quero facer uns comentarios sobre a exposición de motivos que presentou o Bloque Nacionalista nesta moción. Fala de que este sistema se fixo, que supón privatizar as rúas para beneficiar empresas privadas e para beneficiar os estacionamentos soterrado do campo e nos o que manifestamos e o que reiteramos é que o sistema de ordenación e regularación naceu para garantir a mobilidade e o aparcadoiro rotativo de vehículos. Volve a falar dun informe do ano 2010 do secretario e o volve a utilizar outra vez novamente de forma sesgada, pois este informe
nun posterior informe, perdón, esta mesma secretaría di que para aclarar calquera interpretación malintencionada, a secretaría afirma que eses informes anteriores tiñan por finalidade aclarar a situación de determinado persoal e que non se entrara a detallar en ningún momento o aspecto contractual. Volve o Bloque a reiterar que o goberno do PSOE non fixo nada e eu reitero que o goberno do PSOE, este alcalde, foi o que no ano 2012, o 4 de decembro, realizou varios escritos á concesionaria para que aclarase os apartados 3 e 4 do prego de condicións, posto que estaban sin entregar liquidacións nos últimos anos. A última presentada era no ano 2006. Polo tanto, este goberno si se preocupou e si se ocupou sobre a situación da concesión. Fala o Bloque de que non se fixeron melloras, efectivamente, non se levaron as melloras propostas pola empresa, posto que, ca entrada da nova secretaría, unha dos primeiros encargos que lle fixo a alcaldía é que estudiase a situación do servicio e, como todos os grupos aquí coñecen, conclúese que o servicio debe de rematarse de acordo coa anotareza de contrato de concesión de Risco e Ventura, polo que unha vez que se é coñecedor desta situación, parecerianos unha falta, unha imprudencia total encargarlle á empresa que realizase as melloras para os dous meses denunciar o contrato como así se fixo. Fala dunha comisión de investigación na que os grupos non puideron facer o seu traballo. Esta comisión de investigación, a Alcaldía e a Concellería de Tráfico informaron en todo momento da situación do servicio, dos informes relativos emitidos polos técnicos municipais e das xestións realizadas. Nestas comisións, todos os grupos puderon manifestar e solicitar o que estimaron oportuno. En cando se solicitou algún informe respecto ás melloras, así se fixo. Polo tanto, fixeron o seu traballo, tal e como non como manifesta o Bloque Nacionalista Galego que se lles impediu. Todo o contrario. Simplemente reiterar que, debido ao cambio na Secretaría Municipal, a Alcaldía solicitou un informe respecto desta concesión e, coñecendo as conclusións destes, tendo claro que o Concello non se iba a vir perxudicado, como tamén así o Partido Popular pedía para non tomar unha decisión, que se tivera claro que o Concello non iba a salir perxudicado, unha vez que se soupo que era Risco e Ventura da empresa, denunciouse o contrato para tomar unha nova decisión. Sobre o aparcadoiro soterrado dos 20 minutos, ben, isto nace, como decía o portavoz de Betanzos en Común, para facilitar xestións, tanto no Concello como no Xuzgado, compras rápidas no entorno do dito aparcadoiro, é dicir, Praza dos Irmás García Naveira, na Rúa dos Ferradores ou na entrada ao casco histórico, é dicir, en zonas onde non existe a zona azul. Entendemos que a supresión do estacionamento rotatorio actual, antes da denuncia, por un gratuito, non pode ser controlado pola policía local, non temos medios, así o di a propia xefatura da policía o 25 de xaneiro do ano 2015, polo tanto, as únicas dúas opcións que vemos desde o goberno municipal é que non haxa aparcamento rotatorio, que haxa vía libre, que non haxa aparcadoiro para residentes, posto que non podería ser controlado pola policía local, así o manifesta, reitero, a propia policía, ou ben dispor dun sistema rotatorio controlado e externalizado. Son as únicas dúas opcións que se poden dar. No caso de ter un sistema rotatorio gratuito, este non vai poder ser controlado, co cual sería absurdo que se levara a cabo algo que se sabe que non se vai a poder controlar. Nada máis, e emplazar aos grupos políticos se lles convocará nas vindeiras semanas para seguir traballando sobre esa proposta inicial que lles foi entregada, reitero, o 13 de marzo deste ano. Portavoz Nacionalista. Sí, señor alcalde, desde logo, se algo debatimos esta sociedade neste pleno, é este asunto do estacionamento rotatorio no centro da cidade, entre outros moitos, porque desde o ano 2010 que traemos a primeira iniciativa, porque o mundo non empezou efectivamente en maio de 2015, houve debate máis que de sobra para termos unha postura. E, polo tanto, a nós o que nos abraia é o problema en traer o debate a pleno, donde o pode escuitar toda a veciñanza e saber exactamente que proposta concreta defende cada grupo, porque aquí, señoras e señores, todos vostés escudaron en tecnicismos e no toca para non dicir as abertas, excepto algún, que é o que
o que defenden exactamente, pero claro, é que as xuntas de portavoces son unha cousa tan así que este mes teñen acta, pero até agora non tiñan acta, as comisións que temos se reúnen, en fin, e demais. Entón, eu creo que, pues, tendo un pleno cada mes e tendo este tema tan trillado desde o ano 2010, de sermos honestos coa veciñanza, dar o debate ás claras, cas vergoñas ao aire, sobre que modelo de estacionamento, que efectivamente vai dentro do modelo de mobilidade que defendemos, dentro da cidade. Porque efectivamente, e así teremos, pois, un encargo do pleno da corporación aos técnicos municipais sobre o contido concreto dunha ordenanza ou outra, e non nos presenta o goberno, cando tenga ben, e na xunta de portavoces que máis enche ollo, unha proposta pechada, a que logo me remitirei, e lle damos nós aquí desde o pleno, insisto, as directrices aos técnicos de como teñen que actuar. Entre outras cousas, porque, honestamente, non venga, nin temos a capacidade, nin nos corresponde a nós traer un texto pechado, articulado de ordenanza de ahora, nin de calquera outra. En segundo lugar, segundo a normativa, a propia ordenanza e as leis, as denuncias, entre elas as da hora, por cuestións de mobilidade e tráfico, teñen que poñerlas un axente de autoridade. É dicir, neste caso concreto, con cementadas, un policía local. Segundo isto, os policías locais xa ían co persoal da concesionario, cando menos ían a onde o persoal da concesionaria os chamaba para verificar os feitos e poñer oportuna denuncia. Ou mover, de ser o caso, guindastre, evidentemente. Polo tanto, o nos está dicindo agora que isto, que é o que exixe a normativa, non era así. Ou nos está dicindo, vou non poñer nun caso hipotético, extremo e de laboratorio, ou nos está dicindo que, por exemplo, tiñan xa o talonario inteiro das denuncias firmado e disparaban a discreción sin a xente de autoridade. En todo caso, é algo que non se corresponde co que exixe a normativa, porque a policía xa tiña que estar a facer isto. Dito isto, discrepamos tamén, porque vostedes fixeron unha oferta de emprego pública moi concreta para a policía local, que foi unha e non foi outra. E podía ter sido outra. Podía ter sido outra porque non existe impedimento algún na tasa de reposición para contratar policías locais, porque non existe impedimento ningún para contratar efectivos para as forzas e corpos de seguridade do Estado. E, polo tanto, se facía falta contratar máis agentes para a policía local, nada impedía facelo. Fora para controlar o estacionamento na vía pública, fora para outros dos múltiples cometidos que ten a Guardia Municipal. Mas vostedes, insisto, fixeron oferta de emprego pública e non outra. Sí, e despois me gustaría que nos aclaren exactamente que beneficio deixou esta empresa nos 15 anos que as tiveron a manter. Porque nos, xa non só non deixou beneficio económico, están os papeles dos técnicos municipais que o din, male a que vostedes contaron durante anos ticket a ticket, xunto co Vic do Pasatempo, a ver se había beneficio ou non, non houbo tampouco beneficio desde o punto de vista da rotación do estacionamento, houbo que articular outro tipo de medidas adicionais e xa acaban de sacarse da manga política de feitos consumados, máis unha vez, ese parking express nesa mesma ordenanza, e non houbo ningún tipo de beneficio para a veciñanza. Polo tanto, nos insistimos, este outro modelo que esbozamos nos acordos, sí que funciona en outras moitas vilas, e funciona. E, desde logo, nos entendemos, remato, señor alcalde, a burocracia é unha ferramenta para acordar, para cumplir os acordos que políticamente se adoptan. Pero cando a burocracia se pon, as burocratadas, mellor dito, se poñen como excusa para omitir, para obviar, para evitar tomar acordos, o que é o instrumento da solución pasa a ser parte do problema. Quer dizer, a ordenanza que vostedes nos presentaron o mesmo día que nos registramos a moción é a política de feitos consumados. Impón, ahora, fala en todo momento as obrigas do futuro concesionario e fala, impón, o parking express. É exactamente o mesmo que vostedes fixeron nas obras do POS, do Plan de Obras e Servizos, impoñendo xa as cámaras para controlar accesos ao casco histórico, decidindo xa unha cousa que, en teoría, íbamos a acordar nunha desas comisións que nunca lles leva a idea convocar para tomar acordos. Xa acordan vostedes por todos e todas nós. Sí, remato, señor alcalde. E, en todo caso, na súa exposición, o que fixo foi obviar entrar ao debate do modelo. Buscou todo tipo de excusas na exposición de motivos para evitar entrar ao fondo e propoñer un modelo alternativo ou defender o que hai, que, evidentemente, todos os portavoces dos outros grupos creo que coincidiron en que non funciona como debera. Mas nada, señor alcalde. Portavoz de Betanzos en común.
Gracias, señor alcalde. Bueno, creo que se falou por parte de todos os grupos cando se di o feito de que non se sabe que tipo de modelo defendemos cada un. Eu, por exemplo, creo que en todas as veces que veo a debate aquí, creo que expresei a posición de Betanzos en Común e a máis unha vez que acabo de comentar antes, incluso un sistema que de varios que estuvemos mirando para a posibilidade da hora dunha forma gratuita de xestión da hora e do aparcamento en Betanzos. Como todos dimos xa opinión sobre que tipo de sistema queremos, que tipo, o mellor a implantación dun sistema concreto é outra cousa, e de falar polo miúdo de como se quere facer eso é un tema que é máis complexo que o que se pode falar aquí, pero entendo que todos os grupos expuxeron claramente que tipo de sistema máis ou menos queren, gratuito, pagado ou non. Non creo que haya ocultación a xente do que se quere por parte de cada grupo. Insistimos que nos estamos de acordo co feito de que se plantexara unha proposta ca que, repito, non estamos de acordo en gran parte, pero bueno, en un momento se dixo que se iba a aprobar isto. Si se ven aquí a aprobación da proposta que presentou o goberno, xa lles digo que vou votar en contra, pero creo que ese non é o tema, non? O tema é unha moción do BNG que se dica e vamos tratar o tema do aparcamento. Creo que xa se está tratando, nadie se está ocultando, estamos falando mínimamente entre todos, que é algo novedoso e bon, e nesa tesitura seguiremos en Betanzos en Común, polo nada máis. Portavoz de Betanzos, non? Bueno, supoño que é certo, non estaba nas anteriores corporacións municipais que se ten debatido moito sobre este tema. A verdade é que durante moitísimos anos, durante 20 anos, o modelo foi sempre o mismo e as cousas non mudaron en ninguna corporación, nin con ningún goberno. O cambio se produce cando hai unha real novedade na correlación de forzas na corporación surdida das últimas eleccións municipais, con a entrada de novas forzas políticas que abordan este tema de outra maneira. E así é agora cando se consigue acabar unha vez coa concesión que a noso xuízo debía ter sido finalizada hai moitos anos. Pero bueno, agora o debate, ese tema xa pasou, agora o debate por cal é o modelo que sustituímos. Volvemos a convocar unha nova concesión da hora, como antes, asumimos desde o Concello directamente a xestión da hora, ou, como propoñemos algúns, pois nos vamos a un cambio completamente de sistema, optamos por un sistema rotatorio e gratuito. Eu penso que o interesante é falar do modelo, non? Pois, a finalidade tanto do modelo de concesión administrativa da hora como o modelo de sistema rotatorio e gratuito, os dous consiguen os mismos efectos, consiguen os mismos objetivos, os mismos fins, que haxa unha rotación naquelas rúas que consideramos que por razóns comerciais ou por escasece de espazo, pois é necesario unha rotación. Os dous sistemas non hai un mellor que outro. A cuestión tal vez estea en que é máis económico para o Concello e que é máis económico para os cidadáns. Isto que hai que valorar. Deberíamos ter unha estimación dos dous modelos alternativos, non? Unha estimación dun modelo e do outro. Canto lle costaría ao Concello, canto lle costa aos usuarios. O tema de que a policía local non pode asumir, é unha verdade a medias. Porque realmente as denuncias que fan as empresas particulares, as empresas privadas, que levaba, como a anterior concesionaria que levaba ahora, sí poden facer unha denuncia, pero non teñen, esas denuncias non teñen valor probatorio, porque a lei non lles dá esa condición de autoridade. E, polo tanto, necesitan, cando hai esa denuncia, pues, que eso se confirme con un policía local. Logo, non é que se necesiten menos policías con un sistema que co outro. E ademais tamén podemos ter o sistema rotatorio gratuito e contratar a unha persoa para que vixile o mismo que vixilaban antes e despois veña a policía. O sea, quero decir, podemos facer mil combinacións
Eses temas non son precisamente os decisivos. É unha cuestión de modelo de cidade, de modelo de mobilidade, é unha cuestión económica tamén, certamente, pero que hai que analizar e estudar cal é o coste de cada un dos dous modelos. Nos, mentras non nos convenzan do contrario, nos xa propuxemos tres veces aquí o modelo, o sistema rotatorio gratuito, seguimos mantendo, aínda que recoñecemos que tal vez pues, non foi oportuna a moción presentala hoxe aquí, cando está sobre a mesa en estudo para todos os grupos políticos por unha ordenanza que nos propón o goberno, e que podemos propoñer unha ordenanza completamente alternativa e distinta. Pero bueno, non así, non obstante, nos vamos a manter a mesma posición que mantivemos nos tres plenos anteriores. Máis nada. Bueno, en primer lugar, me gustaría, no es salir en defensa del Bloque Nacionalista Galego, pero bueno, yo creo que esas palabras que decía ahora el portavoz de Donatos Novo, de que vienen aquí como de salvadores con este tema, este debate, evidentemente, este debate viene de antiguo, precisamente, pues una de las fuerzas que inicia todo esto pues es el Bloque Nacionalista Galego, y a través de ahí se empiezan a tener numerosos informes, los cuales vamos valorando todos los grupos políticos, y hasta que se llega a esta conclusión, pero vamos, quiero decir, no significa que la entrada de nuevas formaciones, que esto fuera el boom para acabar con esta situación. No, esto ya viene de bastante atrás. De hecho, el Partido Popular también en sesión plenaria tiene solicitado informes correspondientes a esta situación para tomar una decisión lo más beneficiosa para el Ayuntamiento, que creo que se debatió muchas veces aquí, de tomar siempre la decisión más razonable y más beneficiosa para el Ayuntamiento, hasta que finalmente pues, tuvimos aquel informe que nos manifestaba claramente pues que no había ninguna situación para tener que seguir haciendo, prorrogando este tipo de servicios. En cuanto al debate de los modelos a instaurar, evidentemente cada uno tiene su modelo, y no creo que reproches porque cada formación presente el modelo que considere más ventajoso para Betanzos. Creo que no es el debate que toca hoy, porque lo dije en la primera intervención, yo creo que se emplazó a dentro de dos semanas tener esa comisión en la que el resto de grupos haremos las valoraciones y las propuestas correspondientes a la que se nos dio por parte del gobierno municipal, y evidentemente es donde discutiremos el tipo de implantación de sistema de reordenación del tráfico que se llevará a cabo, que evidentemente luego vendrá a pleno y será ahí donde se tenga que debatir. Con respecto a una puntualización que se hizo antes, y para que no haya malentendidos, porque a lo mejor fue por parte del portavoz del Bloque Nacionalista Galego, con respecto al tema de la policía local y cómo es el sistema de control de aparcamiento, a mí me gustaría dejar claro algo por si pudo haber algún malentendido en cómo era el proceso de control. El control lo lleva evidentemente los empleados de la empresa externa que tenía la concesión. Es el que hacía el control de aparcamiento de los coches. Siempre y cuando hubiera un coche mal estacionado, evidentemente se llama a la policía local para que fuera la gente que tenía potestad a la hora de sancionar. Pero lo que es la función del control de los tickets, de los aparcamientos, no era realizada por la policía local. Es decir, había unos empleados para hacerla. Y ellos, cuando detectaban una posible irregularidad o una posible falta de pago de un ticket, evidentemente llamaban a la policía local. Pero bueno, yendo a lo que era, creemos que no es el momento de este debate, ya que se nos emplazó a dos semanas, y por ello nuestro sentido de voto va a ser la abstención. Portavoz socialista. Falaba o portavoz do voceiro nacionalista que a veciñanza non nos escoita nesas comisións, entonces non entendo porque pleno tras pleno pide que se constituyan comisións. Calquera ordenanza ten que pasar por este pleno, e a proposta que se deu no día 13 ten que pasar por este pleno, e aí todos os veciños e todas as veciñas poderán escoitar a opinión de cada quen. Volvo a reiterar, e é o informe da policía, non o informe deste goberno, nun parágrafo: todo anterior, unido a vixiancia das infraccións urbanísticas e similares, fai que sexa totalmente imposible o control da hora, pois caso de leválo a cabo habería que deixar de atender algún servicio prioritario. Sigue o informe e remata: pois estas funcións non pertencen á policía local, que tan só lle compete a denuncia da infracción. O que acaba de comentar o voceiro popular. O que me ten anonadado e realmente preocupado é o derroteiro que o Bloque Nacionalista está tomando, pero a la cada que en casuas manifestacións, agora acaba de manifestar que se a policía local cubre denuncias en blanco.
fai un pleno, acusou un traballador municipal de estar traballando noutros concellos en situación de baixa. Realmente estou preocupado con estas acusacións ao persoal municipal. Volve a mentir o voceiro do Grupo Nacionalista cando fala da tasa de reposición. A oferta pública de emprego, o que se cubre son o 100% das vacantes que existen na policía. Non se cubriu a medias. Cúbrese ao 100% as plazas disponibles. Volve a mentir, como cando mentiu co envenenamento masivo dos CAS, cando mentiu co proceso de selección do plan de cooperación, e tivo que vir a Xunta de Galicia e a Diputación a emendarlle a plana, e volve a mentir como mentiu no proceso de selección dos alumnos da Escola Obradoiro, donde a Xunta de Galicia tuvo que emendarlle a plana. Volve a falar de feitos consumados, e o que se entregou o día 13, o di ben claro, proxecto de ordenanza municipal, borrador inicial para consulta cos grupos políticos. Entendo que isto non é política de feitos consumados. Borrador inicial para consulta cos grupos políticos. Volve a criticar a instalación das cámaras utilizando un símil informático. Eso é o hardware, o software, que será o que regule esa instalación, o que se decida si horarios completos, si horarios incompletos, si permisibilidade total, si acceso restringido, virá despois da instalación. E di que non se explicou o modelo, eu o dixen claramente. O goberno aposta por unha rotación, pero unha rotación controlada. E sabemos que a rotación controlada polos servicios municipais non é posible. Nada máis. Ben, antes de meterlo a votación, simplemente eu queria facer dous apuntes, fundamentalmente non sobre o acordo, sino sobre a exposición de motivos. Falan de secuestro da comisión. Bueno, creo que todos os grupos tuveron os datos, poderon pedir o que estimaron oportuno. Con respecto a eso, e saben que ademais eso foi iniciado desde a alcaldía, e revisado desde o ano 2013. Podo dicir de que os técnicos mesmos manifestan e non se detecta ningún tipo, como fala aquí, de responsabilidades e irregularidades, ni neste goberno, ni no anterior de María Faraldo. Teño que o dicir así. Non hai ningún tipo de... Non nos inventemos, se deixen caer cousas así, que no medio dunhos textos, que non sabemos exactamente o que significa, pero están aí. Están aí. Con respecto ás actas da xunta de portavoces, pois dicirlle que xa hai varias xuntas que están levantando actas. Creo que é así, non? En canto ao costo do Concello, como manifestaba o portavoz socialista, pois, bueno, dicirlle de que os últimos informes que nos traslada Secretaría, este contrato era a riesgo ventura da empresa, por tanto, o Concello non tendrá que abonar ningún tipo de canon, ningún tipo de indemnización. E sempre o que se buscou é ter os datos e procurar que non salira en ningún momento prejudicado o Concello. Ben, señor secretario, que se someta a votación. Sométase a votación o punto terceiro, moción do BNG sobre sistema gratuito de rotación do estacionamento. Votos a favor? En contra? Abstencións? Ben, queda denegado cos votos do Grupo Socialista. Abstención do Grupo Popular, os votos a favor, abstención do Grupo Popular e de Betanzos en Común, e os votos a favor de Betanzos Novo e do Grupo Nacionalista. Si, ten un minuto. Sí, por anuncios. Sí, sí. Votar para o pueblo, porque non lle gusta que digan que é unha irregularidade, unha responsabilidade, non levar control dunha concesión, que é para colores. Eu creo que debería tirar as orellas ao portavoz do PSOE, cando di cousas, me atribúe que dixen cousas que non dixen, porque en ningún momento dixen que a policía firmase denuncias en branco, como dixo ele. Puxen un exemplo levado ao extremo, xa dicindo que iba levado ao extremo de como exixe a normativa controlar para poñer unha denuncia por non pagar a hora, e un exemplo levado ao extremo, e dixen ademais que era un exemplo levado ao extremo e fora da realidade sobre a falta de control e demais. En ningún momento dixen que a policía firma talonarios de denuncias en blanco. Eu pídolle, por favor, que lle faga rectificar para non cargar de traballo ao xulgado. Porque unha cousa é discrepancia política e non coincidir na diagnose de determinadas cousas, e outra cousa é atribuir xa directamente cousas dese estilo aos que non lle fan ou bailan o ton a auga
non lle levan a hoja o muiño que caere o señor portavoz do PSOE, porque eu tamén podo recordar aquí os despedimentos do Grumir que non había, é unha restra de cousas, e algunhas das que dixo que non son como as dixo, pero non é o tal. O sea que eu pídolle, por favor, que lle, o mismo reproche que me fai a miño, faga el, porque senón vou de cabeza o xulgado salir daqui. Así de claro, yo lo digo tamén, eh? Que todo ten un límite, e penso, ladrón, que todos son da súa condición. E unha cousa é discrepancia política, e outra cousa é dicir que o portavoz do Bloque di que a policía ten talonarios enteros firmados para repartir entre os colegas. E todos terminou, están, terminou, ¿eh? Terminou o seu tempo. Señor portavoz, quere aclarar ou facer alguma aclaración? Eu... E por desgraza, para vostede está grabado, ademais, o que dixo. Eu non dixen en ningún momento que repartiran talonarios entre os seus colegas. Non teño nada que rectificar e que escoite a grabación do Grumir, porque xa é a cuarta vez que o presenta aquí, e que escoite, a ver se si eu... Escoita a vostede a de hoxe. Me, por eu, favor, deixo interrumpir. Señor portavoz nacionalista, deixo vale, termino. Non teño nada que rectificar e que vaya vale, onde teña que ir. Que non puto límite, joder. Señor secretario, punto siguiente.